Ola, imos ver neste vídeo tutorial primeiro un pouco a teoría do cálculo de precio de venda que vai aplicar o comprador para vender o seu produto e tamén como ter o beneficio. Pero antes imos saber os tipos de custes que hai nunha empresa. Estamos falando do vendedor. Entón, primeiro, antes de chegar a mercancía ao vendedor, desde fábrica ou almacenista anterior, vai a ter uns custos de compra. Esos custos de compra son a compra do produto máis os gastos que ocasionen esa compra, portes, seguros, embalaxes, e lembrar tamén que ao precio do produto temos que aplicarlle o desconto. Só imos aplicar o desconto ao importe do produto, non aos gastos. Na vida real, aí vai a depender da negociación que teña entre o comprador e o vendedor. Pero normalmente non se aplican os descontos aos gastos. Por lo que vimos, se os custos de compra son o importe do produto menos descontos máis gastos desa compra, eso é o que coñecemos como base imponible. É dicir, os custos de compra é igual á base imponible. Como cal, cando queremos calcular os custos de compra unitarios, o que imos a facer é dividir esa base imponible entre o número de unidades. Unha vez que esa mercadoría entrou no almacén do vendedor, ata que esa mercadoría se vende, e na empresa hai unha serie de gastos, non? A electricidade, nóminas do persoal que ten que manipular o produto, así como os administrativos, aluguer de locales, todo o que repercuta en ese produto. Esos son os gastos comerciais. Lembrar que vai do vendedor, desde que chega ao almacén do vendedor, ata que se vende ese produto. Ben, unha vez que vimos os gastos que ten un produto, imos a calcular o precio de venda. Temos dúas formas de calcularlo. Eso ten que dar o enunciado porque o calculamos se polo método do beneficio ou da marxe comercial. No método do beneficio, o que fai o vendedor é os custes de compra que ten o produto, os custos unitarios, vaille engadir, súmalle os gastos comerciais, máis a porcentaxe de que o beneficio que quero ter, non? A porcentaxe do beneficio de tanto o custo de compra como dos gastos comerciais, non? E o que poño aquí, quero ter o empresario sobre os gastos do produto. Aquí os gastos son os dous. O custo de compra, que lembrar que no custo de compra vai o importe da mercadoría real, é dicir, sin o desconto, máis todos os gastos ocasionados na compra. E máis os gastos ocasionados na empresa, que son os gastos comerciais. E a todo eso lle engadimos o beneficio, a porcentaxe que nos dan, que multiplica a suma desos dous gastos. Eso en canto ao beneficio. Temos tamén o método da marxe comercial. Neste método da marxe comercial, o empresario xa calculou que porcentaxe ten que sumarlle ao custo unitario para obter o seu beneficio, non? É dicir, en esa porcentaxe que nos dá a marxe comercial están incluídos os gastos comerciais do produto máis o beneficio que quere obter. Entonces, este método é un pouco máis sencillo porque o único que facemos é ao custo unitario sumarlle a porcentaxe de marxe comercial multiplicado polo custo unitario. Lembrar que a diferencia que hai entre a marxe comercial e o método do beneficio é que na marxe comercial xa na porcentaxe xa temos aplicado
Aí os gastos comerciais máis o beneficio. Entonces xa nos aforramos ter que sumarlle os gastos comerciais e, cando aplicamos a porcentaxes, incluir tamén aí os gastos comerciais. Obviamente, se un empresario quere ter na venda dese produto un beneficio dun 10%, non? Entonces, no método de beneficio aplicará ese 10%. Pero no método da marxe comercial aplicará ese 10% máis a porcentaxe que el calculou sobre o custo unitario dos gastos comerciais, o que pode dar lugar a que se xa un 20, un 25, sempre para obter o mesmo beneficio, a marxe comercial debe ter unha porcentaxe maior. Ben, por último, sobre a teoría, imos a repasar o que é o beneficio que quere obter a empresa pola venda de todos os seus produtos, non? Nos exercicios xa calculamos o beneficio do produto ou produtos que teñamos en ese exercicio, non de todos. É un pouco para ver como se calcula o beneficio. Entonces, a definición de beneficio é o rendemento que ten o empresario durante un determinado período de tempo, pode calcularlo anual, mensual, semestral, etc., non? Xerado polo funcionamento do seu negocio. E é o resultado da diferencia entre os ingresos e os gastos. É dicir, que beneficio que obtén realmente o empresario é ingresos menos gastos. Que son os ingresos? Son as vendas realizadas durante ese determinado período de tempo. Nos repito que o imos facendo factura a factura, para non complicar máis a cousa. E como temos os ingresos multiplicando o precio de venda unitario que calculamos anteriormente, é dicir, o precio de venda que este empresario vai a vender os produtos multiplicado por as unidades vendidas. Que nos exemplos sempre poñemos todas as unidades. Entonces, ingresos é igual a precio de venda unitario por unidades vendidas. E que van a ser os gastos? Os gastos, lembrar que aquí temos dous gastos. Volvemos á imaxe anterior. Que gastos ten o vendedor? Os custos de compra, é dicir, os gastos de cando comprou. Lembrar que cando falamos de gastos de cando comprou non son os gastos que veñen na factura. A compra dun produto, é dicir, o que pagamos por importe da mercadoría, tamén é un gasto. Pensemos que se nós mercamos pois unha bicicleta e nos cobran por montala ou por traela, por o que sexa, a bicicleta nos costa 800 euros e nos cobran 100 de gastos, nós o que gastamos ao comprar a bicicleta non son 100 euros, senón os 800 que costaba máis esos 100 euros. Nos gastamos en comprarla 900 euros. O empresario pasa o mesmo. É dicir, que os custos de compra, o custo unitario, é tanto o importe da mercadoría, facéndolle o desconto, máis os gastos todos que temos en factura. E outro tipo de gastos que temos son os gastos comerciais, que xa como explicamos antes son os gastos que ten o vendedor desde que a mercadoría entra no seu negocio hasta que a vende. Entón, o beneficio será a resta de ingresos, precio de venda unitario por unidades vendidas, menos os gastos, que son o custo unitario máis os gastos comerciais. Nos seguintes vídeos saímos a ver dous exemplos que van a estar basados no exercicio 4. Ata logo.